non foi sen tempo, a nos nos teria gustado que este debate se producise antes. Esta iniciativa de creación dun Consello Sectorial, dun órgano de participación para a cultura da nosa cidade, formou parte do Acordo Orzamentario entre o Goberno Municipal, o Partido Socialista e o Grupo Municipal da Mare Atlántica para disipar as dúbidas en calidade de forza decisiva na gobernabilidade neste mandato. Somos os que sumamos maioría absoluta co Goberno. Non foi sen tempo, pero eh, por fin estamos aquí e nos quedamos coa boa nova de que hoxe eh, desbloqueamos esta, este paso na Constitución do Consello Municipal, a creación dun Consello Municipal da Cultura é unha demanda do sector que quere, eh, con toda a razón do mundo, e felizmente un foro no que participar, no que debater, no que trasladar tamén, tamén críticas, pero fundamentalmente no que formar parte do deseño das políticas culturais eh, nesta cidade. Creo que a nosa, insisto, a nosa traxectoria de goberno avala esta idea, creamos varios consellos sectoriais, o de saúde, o de inclusión, o de memoria democrática. Seguiremos insistindo en que esas ferramentas deben funcionar e que debemos incorporar outras novas. Imos avanzando no cumprimento dos acordos orzamentarios. Quedan outros por cumprir, quero recordar que acordamos poñer en marcha este ano unha nova edición do Bono Cultura e que acordamos tamén licitar por fin a obra que precisa o edificio da Fundación Luis Seoane para que a Fundación poida cumprir co seu obxectivo fundacional e que o legado de Xeoane estea conservado e poida ser exposto nas condicións de Incluímos no orzamento en vigor o deste ano neste Concello 30.000 euros para poder dotar de recursos básicos a este Consello Municipal para que afrontase canto antes a súa primeira encomenda que é a elaboración dun plan director para a cultura e as políticas culturais nesta cidade.